Os socios do proxecto circular Ecosystems, cofinanciado polos fondos FEDER, o amparo do programa Interreg, visitaron a denominación de orixe Monterrey durante a súa reunión de seguimento semestral no marco da iniciativa liderada pola Deputación de Ourense a través do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico. O organismo provincial promove o deseño dunha solución sistémica e unha acción piloto aplicada á viticultura rexenerativa, que terá como área de intervención a comarca de Monterrey. O obxectivo é impulsar unha viticultura máis respectuosa co solo e coa propia viña. Esta experiencia piloto céntrase en revalorizar os residuos orgánicos da propia viña e reducir a contaminación. Os socios do proxecto coñeceron a sede do Consello Regulador da DEO Monterrey, o viñedo experimental provincial, así como adegas que aplican prácticas circulares e novas plantacións que contribúen á rexeneración do solo degradado e á prevención de incendios forestais. O INORDE presentou un mapeo de axentes da cadea de valor solo auga e nutrientes na provincia de Ourense como paso previo á fase de deseño da solución sistémica e da acción piloto que contribuirá a impulsar esa viticultura rexenerativa. O proxecto, cuyo obxectivo é previr a contaminación, estará en execución ata o ano 2026.